Estamos xa en directo, así que, como estamos todos, damos comenzo a este pleno. Antes de empezar oficialmente o pleno, eu quería dar en nombre da corporación, darlle o pésame a Antonio Melo García polo pasamento da súa nai, que conste en acta e ademais que se remita unha nota ou que se remita á familia ese pésame oficial por parte do Concello do Barco de Valdeorras. Antonio, bueno, nada más, muchas gracias y la vida continúa. Y aquí estamos. Moi ben, bueno, pois unha vez feito este pequeno detalle, pasamos á parte resolutiva da sesión. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Señor secretario. Xa está. Vale. Pois, se non hai nada que alegar, entendo que está aprobada por unanimidade. Segundo punto da orde do día, señor secretario. Bos días. Bueno, trátase da aprobación do convenio de colaboración coa Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia. Consta un ditame emitido pola Comisión de Obras, Medio Rural e Cemiterio, non que se aprobaba unha proposta da alcaldía de ditame, pero omitiu unha liña. Precisamente por eso, un erro de transcripción, fixo unha emenda á alcaldía que consiste basicamente en engadir no punto segundo do acordo a identificación do convenio, o código CVE do convenio. Simplemente se debería proceder a aprobar se se estima a emenda para corrixir o ditame. Logo estudiaríase o ditame completamente. O ditame consistiría en delegar na Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia a competencia municipal de convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso a diferentes categorías do corpo de policía local e as prazas de auxiliares de policía local. Aprobar un convenio regulador desta delegación que se atopa no expediente con o número de registro de entrada 1426 de 2026 e que conta coa identificación CVE que consta na emenda. Facultar ao señor alcalde para que, como representante legal desta corporación, asine este convenio e a súa documentación complementaria e remitir a certificación deste acordo á Academia Galega de Seguridade Pública, a súa vez publicar na sede electrónica, na sección de transparencia, cando se produza a asinatura do convenio. Entonces procedería, en primeiro lugar, modificar o ditame da emenda se estima a corporación e logo o debate se procede ao acordo. Ben, pois tal e como dice o señor secretario, o primeiro que procede é estimar esa emenda. É un erro material que simplemente foi a transcripción tal e como el o explicou. Eu non sei se hai algunha intervención, algo para intervir antes en relación coa emenda que se presenta, que simplemente ese é un erro material. Estimamos entonces a emenda, así que empezamos co punto da orde do día. Bueno, estamos todos de acordo, votos a favor, votamos ben, por unanimidade. Margarida. Pois nada, moi boa tarde a todos e a todas. Do que se trata é de o que se trae aquí é a aprobación e a asinatura de un novo convenio, porque o anterior que se asinara no 2018 que tiña unha validez de 4 anos máis 4 anos de prórroga, pois está extinguido e, polo tanto, do que se trata é iso, de aprobar un novo convenio para pois as competencias de convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para o Corpo de Policía Local, en lugar de asumilo o propio Concello, e xa que a Comunidade Autónoma de Galicia nos dá esta posibilidade e asume ela todos os gastos, pois o lóxico é que nos sumemos a este convenio e así evitamos pois tanto gastos tanto de persoal humano como económicos que suporía pois a asunción de este tipo de servizos. Dende o ano 2018 este Concello pois ten pasado unha serie de 6 prazas de policía e a de inspector a través deste convenio e en principio nos quedarían aínda vacantes unha de oficial e unha de policía local. Non ten moito máis. O contido do convenio está en posesión de todos os concelleiros e supoño que terían acceso a toda a documentación. En principio nada máis.
Gracias. BNG, Manuel. Boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas. O texto do convenio sinala que é preciso que a Secretaría do Concello certifique que se cumpren os requisitos exixidos pola legislación vixente para a convocatoria dos procesos selectivos das prazas. E segundo a Secretaría, o certificado do anexo 2 non podería ser emitido na súa literalidade exixida porque require un documento previo que afirme o seu contido. Con todo, sinala a Secretaría que o convenio comprende o contido mínimo establecido nos preceptos transcritos. Como o convenio non supón obrigas económicas, a Secretaría entende que o informe de fiscalización non é preceptivo. Sinala, pois, que, como conclusión, que o convenio cumpre os requisitos formais e o contido mínimo establecidos na normativa. Entón, nos imos votar a favor, sí. Moi ben. Maite. Hola, boas tardes. Bueno, hoxe vou a ser eu a portavoz como mostra de respeto hacia o noso compañeiro. Gustosamente acepto o cargo de hoxe. En canto a este punto, nos tamén vamos a votar a favor porque ao final é un trámite, o sea, o contrato estaba extinguido, o convenio, entonces hai que renovalo e vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias, pois me entendo que non hai máis intervencións, así que votamos, votos a favor, por unanimidade. O seguinte punto da orde do día é a dictame da Comisión Especial de Contas sobre o recoñecemento extrajudicial de crédito 3-2026. Señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. A Comisión Informativa de Contas, en función de Comisión de Materia Económica, acordou ditaminar favorablemente a proposta da alcaldía cuxa parte resolutiva consiste en levantar o reparo formulado pola Intervención Municipal o 20 de febreiro de 2026, resolvendo discrepancias e continuar coa tramitación do expediente, xa que ainda se incumpre o principio de anualidade orzamentaria, trátase de servizos e suministracións necesarias e efectivamente prestadas polos respectivos proveedores actuantes de boa fe, que non deben quedar en situación de indefensión debido a este incumprimento, resultando o Concello obrigado ao pago, incorrendo en caso contrario nun enriquecemento inxusto da Administración. Aprobar a totalidade de facturas e justificantes de gasto, que suman un total de 115 na relación número 4 do ano 2026 por un importe bruto de 38.245,09, autorizar a dispoñer e recoñecer as obrigas derivadas da aprobación dos gastos anteriores de conformidade como figura no propio acordo. Moitas gracias, Margarida. Pois nada, como ben dixo o señor secretario, se trata de 115 xustificantes de diversa índole, maioritariamente relacionados cos consumos de enerxía eléctrica, que compoñen máis ou menos o 90% destes 115 xustificantes que se traen hoxe para recoñecemento extrajudicial de crédito. Hai algúns outros servizos e suministros, pero xa en menor cantidade. Como ben dixo o secretario, son tanto servizos como suministros prestados na anualidade anterior, a maioría deles dentro dos 2 últimos meses, e polo tanto estamos no mes de marzo e seguramente seguiremos aínda algún mes máis aprobando algún recoñecemento extrajudicial de crédito, algunha factura tamén da anualidade anterior. Nada, o importe xa o comentou o señor secretario, pola nosa parte nada máis. Moitas gracias, Manuel. Sí, pídesenos levantar o reparo de intervención a 115 facturas. Como sempre, reparos motivados por haber gastos sen consignación orzamentaria, inadecuación do crédito, a ausencia do procedimento de contratación de servicios e suministros, demasiados contratos menores e falta de informes de necesidade. Hai numerosas facturas, como dixo a conselleira, de electricidade, de enerxía eléctrica. As facturas sinalan, no texto sinala por importe, por peaxes de transporte e distribución e cargos. Son interesantes as afirmacións de intervención de que a enerxía é unha suministración esencial para as entidades locais e supón un importante volume de gasto público. É curioso que a veciñanza do Barco posúa unha enorme riqueza co paso do Sil polas súas terras, que reciban os seus beneficios e algún prexuízo en forma de riada. A cidadanía vexa como veñen outros facer negocio coas súas augas ao mesmo tempo que nos pagamos as facturas da luz. Nos poñemos os recursos e outros levan os beneficios.
E cando ven que eses beneficios non son moitos e o que fan é non producir enerxía, é unha inmoralidade que cando estábamos sufrindo borrasca tras borrasca, os encoros todos liberando auga, as centrais hidroeléctricas da nosa Confederación non produciran nin un só kilovatio, como pasou algún día do mes de febreiro, a principios de febreiro. Supónse que a enerxía nese momento estaría moi barata e non lles compensaba producir. Nos ímonos abster. Moitas gracias. Maite. Seguimos na mesma línea de voto de sempre en canto este tipo de puntos de orde de día en cuanto se presentan reparos, como sempre, as facturas hai que pagalas, entón vamos a absternos. Moitas gracias. Bueno, eu recordar que o que traemos aquí son facturas do ano 2025 que entraron fora de plazo, o sea, fora do día 31 a partir do 31 de xaneiro, ou que veñen pois por algún motivo fora do ano natural, así que o que temos que facer é o que decimos sempre, é dicir, as facturas cando hai un gasto, e cando ese gasto é un gasto que hai que facelo, porque hai que facelo, pois non queda máis remedio que pagalos, e esa nos obliga, así que como están fora do ano natural, temos que aprobar esta relación de facturas, virán máis, seguro que veñen máis durante os próximos meses, non só no mes de abril, virán a partir de abril, ou mellor hasta incluso final de ano, así que a nosa obriga, repito, é a de pagar aqueles gastos que realmente se produciron para que non haxa un enriquecemento ilícito do propio Concello. Ben, votos a favor, 9 votos a favor, en contra, ningún, abstencións, 8 abstencións. Pasamos á parte de control de órganos da corporación e entramos no apartado das mocións que se presentaron. A primeira moción é unha moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, o BNG, sobre conseguir avanzar en igualdade real e efectiva fronte ao rearmamento do machismo. Noa? Bueno, perdón, como sempre, temos que facer a ratificación da súa inclusión na orde do día porque non pasou por ningunha comisión onde fora dictaminada. Así que entendo que estamos todos a favor, si ou non. Si estamos a favor, votamos. Todos de acordo, por unanimidade, a súa ratificación da súa inclusión na orde do día. Ahora sí, Noa, gracias. Moitas grazas. Moi boa tarde. As mulleres destacamos nas taxas brutas de educación na maior parte dos niveis educativos, salvo nalgún nivel dos estudos máis técnicos. En cambio, como se ten constatado en diversos informes nesta materia, a situación laboral das mulleres galegas chega a ser desfavorável en comparación a dos homes, non? En especial no que atinxe os principais sectores de ocupación, as condicións de traballo e a remuneración, a desigualdade de condicións laborais e sociais en prexuízo da muller en Galiza, pois persiste. Por exemplo, o 7,7% das mulleres recibimos salarios máis baixos, contra só o 3% dos homes. A taxa de desemprego feminina segue a ser maior que a masculina, 8,7% contra 8%. As pensións das mulleres galegas tamén son un 24% menores que as dos homes. En 2024, as taxas de risco de pobreza feminina superan as masculinas no global, en todos os tramos de idade. Isto é sorprendente. No 2008, por exemplo, a taxa de pobreza feminina no tramo de 0 a 15 anos era menor que a masculina. En cambio, agora esa tendencia invertiuse. O ámbito laboral das mulleres continúa estando centrado en actividades altamente feminizadas e en traballos infravalorados, caracterizados pola precariedade laboral, altas taxas de temporalidade, baixas retribucións, subcontratación, irregularidade. Pídolles a todas e todos vostedes que pensen, por exemplo, en cantos homes coñecen que limpen escolas, que traballen en axuda a domicilio ou en residencias de anciáns como cuidadores ou como empregados do fogar, limpando a casa e cuidando a nenas e nenos. Prácticamente ningún, non? A nosa localidade e comarca non son unha excepción dentro desta situación. Aquí reprodúcense exactamente estes datos e dinámicas.
Algo moi significativo da desigualdade que sigue imperante a día de hoxe é, por exemplo, que en Galiza no 2004, estos son os últimos datos dos que se dispoñen, por eso non me refiro a 2025, as mulleres estábamos en minoría en todos, absolutamente en todos os ámbitos de decisión política, tanto no Parlamento Autonómico, nas consellerías da Xunta, nas alcaldías e en concellerías. Estamos ausentes totalmente nas presidencias das 4 deputacións galegas. Por estas cuestións, entre outras moitas, que xa temos sinalado en diversas ocasións, porque para o BNG o 8 de marzo non é unha data baleira para sacar unha foto ou aplaudir discursos que no fondo non se comparte como fan outras forzas políticas, e polo que presentamos hoxe traemos aquí esta moción que paso a ler de seguido a súa exposición de motivos. As portas do 8 de marzo de 2026, data na que o feminismo sae ás rúas en homenaxe ás loitas feministas que nos antecederon e en reivindicación dunha vida en igualdade, especialmente no ámbito económico e laboral. Desde o Grupo Municipal do BNG queremos insistir na necesidade de responder a un presente de rearmamento do machismo e avance do totalitarismos con máis feminismo. O mundo vive unha ofensiva de ameazas a dereitos elementais sexuais e reproductivos ou a posta en cuestión da violencia machista. Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas, fronte ao relato imperante de igualdade conseguida, está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos. Entre os que as portas do 8 e do 10 de marzo, o 10 de marzo é o día da clase da loita obreira galega, compre remarcar o socioeconómico e laboral. Constatamos a ineficacia das políticas públicas e as consecuencias da concatenación de crises que vimos nos últimos 3 lustros, tanto en termos de condicións da clase traballadora como na crise dos servizos públicos, cuxas consecuencias recaen de forma intensa e maioritaria nas mulleres. Ademais, no ámbito dos municipios galegos, compre sinalar que a falta de compromisos da Xunta de Galiza e do Goberno do Estado repercute negativamente no sostemento de servizos amplamente feminizados como o servizo de axuda no fogar. Da mesma maneira, vemos as consecuencias negativas do avance privatizador do Partido Popular nos servizos públicos e tamén nos servizos especialmente dedicados á igualdade como son os CIN, móviles ou os centros de crise 24 horas para vítimas da violencia sexual. Así as cousas, no ámbito sociolaboral, vemos tímidos avances nos indicadores que son en realidade un espellismo. Este é o caso, por exemplo, da leve reducción da fenda salarial, que en realidade explícase polo empeoramento das condicións laborais dos homes, non pola mellora da situación das mulleres. A realidade é que, ollando o período do 2009 ao presente ou tramos máis recentes, a situación laboral das galegas segue a ser desfavorável, en especial no que atinxe os principais sectores de ocupación, as condicións de traballo e a remuneración. Aínda que algún dos indicadores observen unha lixeira mellora, a desigualdade persiste. Existe un maior número de mulleres desempregadas e inactivas que de homes. A taxa de actividade femenina chega a ser por debaixo da masculina. Na taxa de ocupación ocorre o mesmo e a taxa de desemprego feminina chega a ser maior que a masculina. É preciso tamén recordar o diferencial negativo en contra das mulleres galegas se facemos unha comparación co Estado e coa Unión Europea. As taxas de temporalidade femininas seguen a superar as masculinas e a temporalidade feminina é maior en Galiza que no Estado, e outro aspecto a salientar é que se constata o protagonismo das mulleres nos peores indicadores de temporalidade e precariedade. Aínda que habería moitísimos exemplos por debuxar, compre ter en conta a intencionalidade e como esta situación se agrava se temos en conta factores como a migración, a monoparentalidade ou a mocidade. É necesario sinalar a enorme desigualdade que reflite o ámbito das pensións e a consolidación da feminización da pobreza, e que esta situación global de desigualdade ten unha expresión especialmente agravada no rural galego, con peores indicadores económicos e falta de servizos públicos e políticas específicas. Ao mesmo tempo, compre recordar que o período político máis recente estivo marcado por novas
denuncias públicas de violencia machista en ámbitos como o político ou o cultural e que no pasado 2025 houve un incremento de feminicidios sen ningunha actuación extraordinaria por parte dos poderes públicos. Ante a complexidade desta situación é necesario incrementar os nosos esforzos e impulsar novas ferramentas políticas e institucionais para avanzar sen conformarse con que a desigualdade permaneza e os dereitos legislados non sexan executados. Así mesmo, temos que reivindicar e recoñecer as movilizacións do feminismo galego organizado, fundamentais na resposta ao machismo e no fortalecemento dunha axenda feminista galega que fai avanzar o noso país. É por todo exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a Corporación Municipal do Concello do Barco de Valdeorras reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás movilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo de 2026. Segundo, reclamar á Xunta de Galiza a promoción dun acordo de país para a creación do Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galiza. Para tal fin, o Instituto contará con personalidade xurídica propia, orzamento propio, autonomía de xestión e plena capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como obxectivo a promoción das condicións que promovan a igualdade e supriman todos os obstáculos que a impiden, así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres en Galiza. E terceiro, instar a Xunta de Galiza a impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información ás mulleres co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIN, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existan. E impulsar e fixar os ratios mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa de todo o persoal que sexa obrigatorio para a creación dun CIN. Pola miña banda, de momento deixo aquí para despois continuarei cando dea lugar a debate. Moitas gracias. Noa, polo PP, Dosi. Buenas tardes a todos. O Goberno da Xunta ven facendo un esforzo considerable no ámbito da igualdade e por iso Galicia é pioneira neste eido, cunha firme aposta pola corresponsabilidade, a conciliación e a sensibilización, e traballando a prol dun feminismo aberto no que cabemos todas, pero tamén todos. Sabemos que a igualdade é un traballo conxunto, e que, ademais, debe ser transversal a toda acción política. Por iso, a perspectiva de xénero está presente en todas as áreas do goberno galego de xeito transversal. E, de forma máis concreta, neste 2026 destinaránse uns 29 millóns de euros á promoción da igualdade, uns 2,1 máis. Un dos principais eixos en tomo aos que xiran estas políticas públicas é o reforzo da sensibilización e a concienciación. Para conseguilo, a Xunta está impulsando medidas en ámbitos como a educación e investigación, tamén no emprego e situando as mozas e mozos como público obxectivo das medidas, por exemplo, como cando se está facendo nos festivais. Estáse aumentando as actividades no eido educativo e tamén consolidando espazos de igualdade e puntos lila e arcos iris nos festivais de maior influencia, cunha chegada de 150.000 euros. E, por suposto, tamén se continúan mellorando e consolidando os CINs en Galicia, que vai acompañando do maior investimento da historia nestes centros, que con 84 centros dan servizo a 200 concellos e atenden a máis de 17.000 mulleres ao ano, aos que hai que engadir os 4 CINs móviles que xa se está percorrendo concellos rurais e campus universitarios de toda Galicia. Ademais da concienciación, tamén se están poñendo recursos a disposición das mulleres que buscan poñer en marcha os seus propios proxectos. Apoiando a quen quere emprender a través das axudas de fomento do emprendamento feminino, coa mirada posta no rural
e en sectores máis masculinizados, e que no 2026 contan con 5,1 millóns de euros. Nos últimos 13 anos, a Xunta destinou 32 millóns de euros ao programa EMEGA, co que apoiou a máis de 2.400 emprendedores galegas. Facémolo porque somos conscientes de que máis emprego significa maior empoderamento e maior independencia para as mulleres, e apoiando as mulleres que están en situación de especial vulnerabilidade, cunha liña destinada ás entidades de iniciativa social para que realicen programas con axudas que sumarán uns 1.900 millóns de euros. Ademais, seguiremos apostando pola investigación en materia de xénero en todas as ramas, do coñecemento dunha nova convocatoria do programa Galicia Investiga Igualdade. Facémolo así porque somos conscientes de que máis emprego e formación significa maior empoderamento e maior independencia para as mulleres. Este ano, desde a Xunta, continúase coas políticas de sensibilización con respecto á corresponsabilidade. Sobre esta cuestión, hai que lembrar o recorte ampliado aplicado polo Goberno Central ao Plan Corresponsables a metade do pasado ano, o que supuxo que Galicia contou con 2,3 millóns de euros menos. Galicia soportou este gasto imprevisto e no 2026 tamén prevemos ese recorte que disfrazan de confinanciamento. Para isto e para repetir as cifras de anos anteriores nas que atendemos a 23.600 nenas e nenos, destinamos 8,6 millóns de euros. Por último, no 2026 tamén acordaremos importantes follas de ruta que marcarán a planificación en materia de igualdade. Elaboramos o terceiro documento estratégico de Galicia para a conciliación e corresponsabilidade e deseñando o cuarto programa de galego de Muller a Ciencia. Seguiremos loitando contra o machismo que aínda existe na sociedade e que siguen poñendo pedras no camiño ás mulleres só polo feito de selo. A igualdade trabállase día a día. Galicia conta con dúas direccións xerais, unha enfocada na promoción da igualdade e en liderar a implantación de transversalidade de xénero en todas as políticas públicas e outra encargada de todo o referente á loita contra a violencia de xénero. Nos, o primer punto parécenos bueno, os outros dous son puntos xenéricos e nós estamos na política municipal e temos que pedir para o barco. En concreto, bueno, nos vamos a votar esta moción a favor porque creemos que todos que se faga con cousas para a muller vainos a beneficiar. De momento, nada máis. Moitas gracias, Dosi. Orlando. Buenas tardes a todos e a todas. Este 8 de marzo de 2026 volveremos a toparnos nas rúas, nos centros de trabajo, nas aulas e tamén nas redes para reivindicar igualdades, dereito e vida digna para todas. Convócanos unha certeza política e moral. A igualdade entre mulleres e homes sigue sendo unha tarefa pendente, unha conquista que debemos defender e alargar fronte a quen pretende arrebatárnosla. Este século que prometía horizonte de xusticia e emancipación, móstranos o peligroso avance de fuerzas reaccionarias que quieren devolvernos ao silencio, e as mulleres están en la primera línea de retroceso. En América, en Rusia, en Oriente Medio, en Europa y en España, la ultraderecha ocupa instituciones y difunde mensajes de que a igualdade es un privilegio y no un dereito. O mundo está inmerso en unha onda reaccionaria na que o fascismo e as guerras se estenden. Hoxe afirmamos que cada paso atrás no dereito das mulleres es un golpe contra a democracia misma e que o feminismo que pon no centro de súa esencia as mulleres como suxetos activos es internacionalista por naturaleza. O feminismo es unha das grandes conquistas democráticas de noso tempo. Gracias a la loita de generaciones de mujeres avanzamos en dereito, en igualdades reales y en la construcción de una sociedad más justa. Mais sabemos que ainda
queda moito reto por afrontar. A fenda salarial, a precariedade laboral, que afecta especialmente a las mulleres, a violencia machista e as dificultades de conciliación. Vivimos nun mundo atravesado por pantallas, redes e algoritmos que organizan nuestro traballo, a nosas relaciones e ata a nosas emociones. As mulleres son branco de unha hostilidade constante. A machósfera digital convértese en unha rede desorganizada de acoso e odio que busca expulsar ás mulleres do espacio público. 7 de cada 10 mulleres novas en España sufrieron violencia en línea, insultos, difamación, manipulación de imagen, ameazas. A violencia digital non é menos grave por ser virtual, e a mesma violencia patriarcal que fose das redes sigue negando autoridades, libertades e dereitos ás mulleres. Desde o socialismo temos claro, sin igualdade digital non haberá igualdade real. O que se normaliza nas redes multiplícase, e cando os algoritmos premian o servilismo e castigan o pensamento crítico, as sociedades enteras retroceden. O feminismo hizo posible que as nenas soñen con ser científicas, ingenieras o líderes. No permitiremos que esos sueños sean borrados do futuro. A transformación digital ten un potencial enorme, pero no será liberadora si se construye sobre as mesmas desigualdades de sempre. Necesitamos unha agenda feminista para a era tecnológica, con políticas concretas que brinden a sus dereitos. Desde o Partido Socialista propoñemos, sin titubeos, unha restricción a los espacios digitales como mecanismo de protección de aos menores neste salvaje oeste digital. Hoxe é preciso diseñar unha regulación das plataformas e algoritmos para que as grandes corporaciones tecnológicas asuman as responsabilidades sobre os contenidos que amplifican e sobre o impacto que xereran en nosas vidas. No PSDG-PSOE somos conscientes de que esta protección efectiva de infancia y adolescencia ante los contenidos sexualizados y violentos es necesaria y, como todo avance social, es una iniciativa que debemos promover y legislar, implicando a todas las instituciones. Sabemos que a rede no es neutra. Detrás de cada plataforma hay ideologías, intereses económicos, decisiones técnicas y políticas. Por eso, o feminismo debe estar presente no corazón do debate sobre inteligencia artificial, ciberseguridad, datos y derechos digitales. Es necesaria una transformación cultural y política que cambie as regras de xogo para sempre. Queremos una sociedad donde a tecnología sirva a igualdade e non a la dominación, onde o progreso midase por la libertad de las mujeres y no por los beneficios de unos pocos. Este 8 de marzo no es una data simbólica, es un llamamiento a la acción. Denunciamos os retrocesos, el negacionismo machista y la banalización de la violencia. Reconocemos os avances conseguidos gracias ao traballo colectivo, a leyes que amplían dereitos e a redes de sororidades que continúan sosteniendo a loita. Pero non baixamos a guardia. Sabemos que defender a igualdade é defender a democracia, a liberdades e a justicia social. Cada paso que damos a cada diante mellora a vida de todas e todas. Defender a igualdade digital é defender la convivencia democrática o el derecho a una vida sin violencia. Cada clic, cada palabra, cada gesto solidario puede ser un acto político. O feminismo nace para conquistar los espacios públicos y hoy se reivindica a conquista del espacio virtual, porque sin igualdad en las redes no habrá igualdad da vida. Porque o futuro terá que ser feminista e porque se o patriarcado se reinventa, a revolución digital ha cambiado os espacios de poder, nos debemos reinventarnos tamén. Por eso decimos, no daremos ni un paso atrás. A loita feminista sigue sendo o motor máis transformador de noso tempo. O feminismo das nosas filas é o noso maior orgullo, decidido sempre a plantar cara a cualquier tipo de violencia que se ejerza sobre as mulleres e por el mero feito de ser mulleres. A igualdade non é solo unha aspiración, é unha responsabilidade colectiva. E o feminismo sigue siendo la ferramenta imprescindible para avanzar cara a una Galicia más justa, más libre y más igualitaria. Os acuerdos propostos por la moción de OBNG dinos que hay mucho camino por recorrer y, como di en su encabezamiento, es una moción para conseguir avanzar a igualdades real y efectiva.
ante o rearmamento do machismo. O noso voto será a favor de la misma. Y me permitís, quiero terminar con un mensaje. No a la guerra. Moitas gracias, Orlando. Noa. Grazas. Bueno, en relación ao que o relato propagandístico por parte da concelleira, perdón, xa ascendín, do Partido Popular, pois bueno, eso, trátase dunha relación de cuestións que serían maravillosas se correspondesen ca realidade. Pero simplemente o que están a facer é vender fume. Eu entendo que vostedes teñen que facer un lavado de cara ante os recortes e as políticas que están a levar neste ámbito, pero xa digo que non se corresponde para nada o que nos acaban de contar coa realidade. Sin ir máis lonxe, no ano 2023, cando se tramitou no Parlamento Galego a reforma da Lei de Igualdade, pois o BNG presentou ali esta unha iniciativa parecida que hoxe se presentaba, e tamén pois a creación deste Instituto Galego das Mulleres que se ten posta en marcha noutros lugares como en Euskadi, que o Emakunde ten pois demostrado a súa valía e a súa eficacia para erradicar o machismo. Bueno, pois o BNG na tramitación da reforma de igualdade propuxo este órgano e vostedes vetárona, igual que vetaron concretar as cláusulas de igualdade da propia lei, igual que vetaron retirar axudas ás organizacións antiabortistas, que isto xa é o máximo. O aborto é un dereito recollido na lei e no Código Penal, e vostedes subvencionan a organizacións que van en contra da lei. Tamén vetaron impulsar unha valedoría de igualdade para fiscalizar os incumprimentos laborais da lei, investigar este ámbito, vetaron mellorar o financiamento dos CIN, falaba no seu relato de todo o que invirten na loita contra a violencia. Non é certo. Vostedes recortaron no último orzamento en máis de 1 millón as axudas á loita contra a violencia machista. Esa é a verdadeira chega do PP. Vostedes no que traballan é na perpetuación da desigualdade e na perpetuación da violencia machista. Non fan cumprir as leis e van collidos do brazo de ganchete coa dereita máis extrema e recortan recursos. Esa é a realidade. Digo yo con exemplos concretos. Expirou o Plan Galego contra a trata de seres humanos con fins de explotación sexual no 2024 do período 2022-2024 e seguen a día de hoxe sen presentar o novo. O último anuncio foi que estaría no verán do 2025 e seguimos esperando. Non impulsaron unha axuda económica periódica para mulleres en situación de prostitución que queiran deixar de facelo. Unha iniciativa que foi aprobada no Parlamento Galego, a iniciativa do BNG, pero quedouse neso, nunha mera proclama. Non renovaron o Plan Muller e Ciencia. Non impulsaron, expulsándose no Goberno Central, axuda periódica para vítimas de violencia sexual. Non remitiron aínda ao Parlamento a prometida lei contra a violencia digital anunciada en 2024, pese a que xa se incorporou a lei galega, e aínda non o devolveron. Por exemplo, non fixeron as formacións no ensino, nin negociaron con plataformas os borradores e publicacións. A Xunta é o principal foco de precarización das mulleres en Galiza, da sanidade e do ámbito dos cuidados. O compromiso do PP coas mulleres quedou claro, e sinto dicirlo, cando taparon durante 4 meses a denuncia dun conselleiro acusado de agresión sexual e despedirono no pleno de Parlamento entre abrazos e vítores. En 2 anos de legislatura, as súas grandes propostas foron eliminar a Secretaría Xeral de Igualdade, privatizar os novos CIN móvile e os centros de crise 24 horas para vítimas de violencia machista.
Eso é a realidade e non o relato que nos contaron aí, e poderíamos seguir afondando moitísimo máis. Decía Dosi, non o desenvolveu, pero quería decir que dos dous últimos puntos que presentábamos, que a creación do Instituto Galego das Mulleres, o reforzamento dos CIMS, que aquí estábamos na política municipal. Obviamente, como xa dixen na miña exposición de motivos, a precariedade e a desigualdade que sufrimos as mulleres en Galiza, as mulleres de Valdeorras, as mulleres barquenses, non estamos alleas. E a creación destes dous, reforzar os CIMS e a creación do Instituto Galego das Mulleres repercutiría positivamente na situación de desigualdade que padecemos todas as barquenses. Eso é máis que evidente. E xa por último, decir que seguro que moitos e moitas dos aquí presentes, moitos e moitas dos que están vendo o pleno por, bueno, en streaming ou como sexa, ou moitos e moitas dos que leron a prensa cando anunciamos que presentábamos esta moción, pois pensaron xa están aí os pesados do BNG co tema do feminismo, se se preocuparan por outras cousas máis importantes irían nos mellor a todas e a todos, non? Pois a todas esas persoas queremos transmitirlle que efectivamente o BNG sempre será pesado con todos aqueles temas que contribúan a mellorar a calidade de vida da cidadanía. E penso que conseguir que homes e mulleres teñamos o mesmo salario e igual traballo ou intentar mudar as cousas para que a día de mañá as nosas fillas, as nosas sobriñas, as nosas netas, é dicir, as nosas nenas non teñan que sufrir discriminación nin violencia, nin perder incluso a vida polo feito de ser mulleres é un tema máis que importante. Moi ben, moitas gracias. Dosi. Sí. Mira, le aconsejo a la conselleira de BNG que no se meta en temas de machismo, porque aquí todos tenemos que callar, tanto de unos partidos como de otros. Aquí yo en ningún momento he querido sacar nada de esto, porque sí que es verdad que desde unos partidos y otros en todas las casas se cuecen huevos. Entonces, en ese tema sí que no me quiero meter. ¿Por qué no? Porque en todos los sitios, en todos los partidos, en todas las historias hay cosas. Del resto, yo te doy la información que a nosotros nos pasaron la información que tenemos. Del segundo, que sí que es verdad que hay que ayudar a todas las mujeres. Estamos dispuestos, ya te lo dije, estamos dispuestos a ayudar en todo lo que sea para las mujeres. Sí que es verdad que desde el 2004, como dices tú, que había mucha precariedad, es verdad. Pero la mujer ha ido para arriba y ha subido para arriba y tiene que seguir subiendo para arriba y tiene que mejorar en todos los ámbitos. Estamos de acuerdo en eso. Pero en el aspecto de machismo no nos metamos, por favor. Moi brevemente, por alusións. Bueno, pues espera, vamos a seguir o orden. Que lle toca no, vamos a seguir o orden do debate. Ahora toca intervenir a Orlando. No, la verdad que no tengo nada más que agregar a lo que ya he dicho. Vale, pois ese... No aspecto do machismo, obviamente, temos que meternos, porque estamos tratando dunha moción sobre feminismo, que do que se trata todas estas medidas é para combatir o machismo. Despois, comparto, xa sei o que me queres decir, evidentemente, en todas as organizacións hai casos se cocen fabas. Por qué? Porque as organizacións, os partidos políticos, somos un reflexo da sociedade, e a sociedade sigue sendo imperantemente machista, e patriarcal. Entón, todos nós somos reflexo diso. Desgraciadamente se reflicten as mesmas dinámicas. E temos que erradicalas tanto no ámbito político como no ámbito social. E para iso, estas medidas que se presentan hoxe aquí, decía vostede, eu simplemente digo o que me transmiten, sí, o que lle transmito o gabinete de prensa do PP, está claro. Moi ben, pois moitas gracias, seguro que está todo suficientemente debatido, están as posturas perfectamente aclaradas. Eu sí que quería decir dúas cousiñas. Unha, que a política municipal ven condicionada polas políticas nacionais e autonómicas, en máis en temas de asuntos sociales, en temas de muller, nestes temas que os concellos pois temos a capacidade que temos. E eu sí que quería rematar con un dato moi preocupante que eu creo que non saliu
ou se saliu sesgadamente aquí no debate, e é que temos unha xuventude hai un datos de que os rapaces, sobre todo os nenos, os rapaces xa maiores de menos de 25 ou 30 anos, hai un dato moi preocupante que é que moitos deles, un porcentaxe moi elevado, negan a igualdade. O sea, estamos nun retroceso que eu creo que eso que sí que nos debería de preocupar e moito, porque sobre todo entre a parte masculina desas edades estamos volvendo a anos pero moi pretéritos. Bueno, en todo caso, eu creo que o debate está, así que pasamos a votar a moción. Votos a favor, 12 votos a favor, en contra, abstencións. Ai, perdón, por unanimidade, vale, por unanimidade, pois mellor así. E pasamos ao seguinte punto da orde do día, é outra moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego de apoio ás reivindicacións do sector agrogandeiro galego. Sí. Manuel? Ai, perdón, outra vez, vaya por Dios. A ratificación da súa inclusión na orde do día, que ademais teño aquí en colorado. Estamos todos de acordo, votamos todos a favor. Queda ratificado. Como sabemos, o sector agrogandeiro é un piar fundamental en Galiza. Precisamos un rural productivo e respetuoso co medio ambiente, onde se teñan en conta as pequenas explotacións familiares, a permanencia no territorio, a loita contra o despoboamento, a remuda xeracional e unha mellora dos servicios públicos. Pois ben, o Acordo Mercosur-Unión Europea pon en risco o anteriormente dito. Favorecerá o monocultivo e a especialización agraria, algo contrario á soberanía alimentar e ao consumo de produtos de proximidade. De aí a preocupación do sector agrogandeiro e as súas movilizacións. Cada ano entrarán en Galiza toneladas de produtos, de cultivos e de cría de gando producidos en condicións moi diferentes ás da Unión Europea e que non cumpren os estándaros da Unión Europea. Por poñer un exemplo da repercusión do Acordo Unión Europea-Mercosur. Sinalaba na prensa estes días Sonia Fondevila, da Asociación Apícola Abellas Nais, que o mel importado arruína as nosas vidas. Entran toneladas de mel a 1,8 ou 1,80 euros o kilo, cando o custo de produción para ela, para Sonia e para o sector, é de entre 5 e 5,50 euros kilo. Como consecuencia, os produtores teñen aínda máis do 30% dos produtos da última campaña nas súas casas. O sector mobilizouse en Lugo e Ourense na defensa do mel galego e contra as importacións deste produto que non conta cunha etiquetaxe clara. O Acordo Unión Europea-Mercosur aumentará o problema, agravará este problema. Entrarán 45.000 toneladas de mel ao ano libres de arancéis. Que se vai esconder detrás dun mel barato nunha grande superficie? Desde os sindicatos denuncian que o 51% dos meles analizados na fronteira do Estado pola Unión Europea son sospeitosos de fraude. Atopáronse meles diluídos con xaropes de fructosa, uso de resinas e falsa orixe do produto. Galiza produciu en 2005 370.000 kilos de mel valorados en 3,3 millóns de euros. Manter as abellas axuda á polinización. Dela depende máis do 75% da alimentación e isto non se pode importar. Este é un exemplo, este é o panorama que nos vai deixar o Acordo Unión Europea-Mercosur. Todo o anteriormente dito, hai que engadir que máis dun 22% dos fondos destinados á política agraria común no período 28-34, os recortes do 22%, a ameaza real que supón a dermatose no modular contagiosa que chegue a Galicia, o feito de que a lei da cadea alimentar non sirva para regular os prezos, xa que lles permite ás agroindustrias impoñer os prezos e as condicións, as obrigas burocráticas que fan a vida máis difícil a quen vive da actividade agrogandeira. Bueno, pois todo isto citado anteriormente lévanos a pedir o voto para esta moción que é en contra do Acordo Mercosur. Leos
simplemente os puntos do acordo, se lles parece. Instar a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado español a oporse ao acordo Mercosur-Unión Europea polas graves repercusións que terá no sector agrogandeiro galego e transmitir esta posición ao Congreso dos Deputados, ao Parlamento Europeo e á Comisión Europea. Rexeitar de forma clara e rotunda a proposta da Presidenta da Comisión Europea de recortar máis dun 22% os fondos destinados á política agraria común para o período 2028-2034. Exixir para o novo período da PAC, Política Agraria Común, 2028-2034, unha mellora do financiamento destinado a Galiza. Establecer por parte da Xunta de Galicia de xeito inminente a vacinación gratuita contra a dermatose nodular contagiosa a realizar por persoal propio da Consellería antes da chegada da enfermidade ao noso país como medida preventiva fundamental. E establecer medidas adicionais por parte da Consellería de Medio Rural para previr a entrada en Galicia da dermatose nodular contagiosa. F. Exixir da Xunta de Galicia que as indemnizacións por animal nos casos de baleiro sanitario, cando hai que sacrificar todos os animais, estean actualizadas segundo o prezo real do mercado de gando. G. Modificar e simplificar as normativas de aplicación da PAC en Galicia, tendo en conta a nosa especificidade, evitando criterios diverxentes entre consellerías. No Comité de Seguimento da PEPAC, Plan Estratégico de Política Agraria Común, establecerase unha mesa de traballo específica para combater a burocratización e tramitación das axudas, permitindo a simplificación dos procedementos administrativos e a unificación de criterios. H, e última, promover unha reforma da Lei da Cadea Alimentar que busca garantizar uns prezos xustos con indexación e referencias a marxes comerciais non abusivas, con indexación, registrando datos, mellorando o coñecemento dos custos da produción mediante estudos específicos e a implantación dunha rede de explotacións que permita obter datos reais das distintas orientacións produtivas. Gracias, Manuel. Polo PP, Maite. Hola, de novo. Bueno, estamos obviamente ante unha moción completamente campanario, tan campanario que esta moción foi presentada a pleno o día 28 de febreiro, cando xa foi levada no pleno da Xunta o día 29 de xaneiro. Bueno, o día 29 de xaneiro o propio BNG presentou unha emenda da súa propia moción na que modificaba ciertos acordos, bueno, dúas pequenas emendas de aquí a día 28, casi 2 meses despois, non traen a emenda, o sea, non aparece a emenda. Bueno, e por outra parte, esta moción xa foi aprobada e xa foi debatida e cada partido deu a súa propia opinión en conxuntamente, chegaron a un acordo. Non entendo agora a que ven esta moción aquí, cando volvemos a repetir, obviamente somos o grupo municipal de Barco de Valdeorras, todo nos implica, pero en este caso é algo que nos implica, pero que nós desde aquí non podemos facer nada. Se me din que presentan unha moción na cal pois hai exemplos do sector agrogandeiro, do barco, ou do sector primario do barco, que sí que puxo un exemplo como o tema da apicultura, pero pon un exemplo que tampouco é do barco, pois non entendo moi ben a que ven esta moción. Por todo iso, como considero que é algo que non nos compete a nós, nos vámonos a abster, porque obviamente estamos co sector agrogandeiro galego, co sector primario, non con Mercosur,
pero por esa banda nos vámonos a abster. Xa, moitas gracias. Alba. Hola, boa tarde a todas. Nesta moción, o seu grupo expón un panorama un tanto apocalíptico para o sector agrogandeiro do país. Despois deste acordo Unión Europea-Mercosur, sen embargo, en vez de dar toda a información e ventaxes deste acordo, só se quedan co alarmismo, deixando tanto o sector como a población nun estado de incertidumbre. Este acordo marca un fito para a Europa 2027, especialmente para o noso país, que grazas aos vínculos históricos con América Latina abre para as nosas empresas un mercado de 270 millóns de consumidores e que vai crecendo. Isto tradúcese nun total de 700 millóns de consumidores, o que equivale ao 25% do Produto Interior Bruto Mundial. Neste contexto, que por desgracia é de incertidumbre mundial, é máis importante que nunca tecer este tipo de alianzas. O acordo Unión Europea-Mercosur é unha oportunidade estratégica para o sector agroalimentario, que mediante cláusulas de salvagarda protexe os sectores máis sensibles. Queda claro que o sector agrogandeiro non vai a ser unha moeda de cambio. Este acordo é máis que favorable para o noso sector agrario, abrindo oportunidades comerciais, reducindo barreiras para os produtos exportados, aumentando a protección das nosas indicacións xeográficas protegidas e crecendo así os controis e os compromisos en materia ambiental para todos os países do Mercosur. Conta con ventaxas significativas para o sector agroalimentario en España, como potencia exportadora de produtos a nivel mundial. Falamos especialmente do aceite de oliva, onde se eliminarán os arancéis de forma progresiva en 15 anos. Agora temos uns arancéis de o 10%. Aquí podemos destacar o mercado do Brasil, onde se concentran o 98% das exportacións de mel, o que se traduce a 93 millóns de euros anuales. As bebidas espirituosas e licores, donde que actualmente aplícanse uns arancéis do 35%, onde se eliminarán progresivamente en 8 anos e en 4 para as bebidas espirituosas. En derivados do porcino, os arancéis quedarán eliminados nun período de entre 8 e 15 anos. Seguindo os produtos en sentido inverso, a Unión Europea irá aumentando progresivamente a cantidade que pode entrar con estes arancéis reducidos, ata chegar a un máximo de 25 toneladas anuais. E agora o que nos importa. Para os sectores máis sensibles, este acordo vertebra 3 eidos de protección. O acordo inclúe contingentes arancelarios para defender os produtos agrícolas máis sensibles, como son a carne de vacuno, a de ave de corral, o azucre, o arroz, o etanol e a mel. Estos contingentes eliminarán a apertura do mercado europeo, permitindo importar de maneira preferente unhas cantidades restringidas de produtos que representan unha pequena cantidade de produción ou do consumo da Unión Europea, que pode ser entre un 1% ou un 2% na maioría dos casos. Outro destes eidos inclúen cláusulas que permiten a imposición de salvagardas, no caso do aumento das importacións, que causen ou amenacen con causar dano ao sector agroalimentario. A aplicación destas cláusulas detallouse en unha proposta de reglamento específica que establece os procedementos para garantir a aplicación oportuna e eficaz por parte da Unión Europea das medidas de salvagarda establecidas no acordo. Dende a Comisión Europea prevese un plan de apoio financiero no novo marco financiero plurianual para apoiar o sector, no improbable caso de que o acordo teña un impacto negativo nos mercados agrogandeiros da Unión Europea, dotado con 6.300 millóns de euros. E falando dos beneficios que nos aporta o Mercosur, as nosas empresas beneficiaránse dos mesmos requisitos para todos os Estados membros da Unión Europea, o que aporta igualdade e claridade á hora de exportar os nosos produtos. Estes procedementos serán moito máis rápidos e sinxelos e as reglas da auditoría máis claras e transparentes. Habrá menos restriccións por cuestións de sanidade animal, é dicir, no pasado todas as exportacións da Unión Europea podían prohibirse no caso de enfermidades en determinadas rexións, aínda que só estuvese afectada unha. Neste acordo permitirase que as zonas da Unión Europea non afectadas podan exportar, a pesar de que exista unha enfermidade presente. Non podemos deixar de recordar que o noso país é especialmente dependente de importación de proteína vegetal para a alimentación do gando, sendo, por exemplo, o cuarto país do mundo que máis importa soia para o consumo animal,
Con este acordo teríamos acceso máis que beneficioso a estes países, como pode ser Argentina ou Brasil. Como un último apuntamento, no noso concello están dados de alta 3 explotacións gandeiras de vacún, con total de 5 cabezas de gando. Non hai rexistro de outro tipo de explotacións. Pola contra, estamos nunha zona vinícola bastante forte. Que se rompa este pacto tería un retroceso máis que importante para o sector. Está moi ben amosar preocupación polo conxunto de Galicia, pero está mellor tamén ser sensible e consciente coas necesidades do noso concello. Co respecto da PAC non podemos estar máis de acordo. A PAC ten unha historia moi longa e case tanto que se podría dicir que está intrínsecamente ligada á creación da Unión Europea. A PAC hasta agora foi un paquete de axudas vivo que foi evolucionando seguindo as necesidades da sociedade. Para Galicia, a PAC foi un axente clave no seu desenvolvemento, contribuindo a aumentar significativamente o seu PIB dende o ano 1986. Sen embargo, este novo período que comeza abre un período de incertidume para o agro galego. Necesitamos unha PAC que siga funcionando e dende o noso grupo rexeitamos os recortes que poden chegar e que van a chegar seguramente ata o 22% da súa totalidade, o que se traduce en 80 millóns de euros. Falamos da pérdida dos 2 piares tradicionales da PAC, as axudas directas e dos fondos FEDER, que pasarán a unha bolsa común. Que a política común máis importante da Unión Europea pase a un segundo plano a favor dos asuntos como pode ser a defensa é algo que nunca vamos a apoiar. En canto a dermatose nodular, é un tema que nos preocupa e sentimos a indefensión e incertidume que se recorda o que se viviu fai uns anos coas vacas tolas. Sen embargo, en contra do que expoñen, o procedemento técnico-científico da vacina é que tras a aparición dun foco non se debe de... O procedemento técnico-científico di que non se debe vacinar se non hai un foco, xa que se trata dunha vacina atenuada, é dicir, que leva o virus dentro da propia vacina, o que pode provocar problemas para a identificación do virus e pode crear posibles ocultacións de focos reais, o que fai que a extensión do mesmo se facilite. Non o decimos nós, senón que se trata de criterios científicos técnicos que están a dar resultado noutras rexións do país. Dende o goberno xa se solicitaron vacinas á Unión Europea, que é o organismo que as xestiona. Dado que esta vacina, como dixen antes, contra unha pequena dosis do virus, non só tamén vense afectadas as explotacións e tamén provoca desconfianza tanto en mercados externos como nacionais, polo que unha vacinación masiva sería improductiva, xa que restaría eficacia ao seu obxectivo. En canto ás indemnizacións, estamos máis que de acordo con vostedes. Queremos que sexan o máis xustas posibles. Non está sendo así. A Xunta é a que negocia estas axudas, xunta con organizacións agrarias, como ben dixeron. Aínda que os fondos de compensación non salgan da propia Xunta, senón que están cofinanciados pola Unión Europea e o Ministerio de Agricultura. Xa para rematar, a Lei 16/2021 para mellorar o funcionamento da cadea alimentaria é, en contra do que din, un referente en Europa en canto a medidas para protexer o produtor. Antes dela non había ningún tipo de protección, e cando digo ningún tipo, era ningún. Para falar de sancións, por comprar un produto por debaixo do seu coste, a multa pode ser de 3.000 a 100.000 euros, e para os reincidentes máis de 100.000 euros a 1 millón de euros. É importante salientar, en contra de todo o que din, que para controlar o cumprimento desta norma existen inspeccións de oficio, especialmente en sectores vulnerables. A parte de outra cale de control, que son as propias denuncias dos produtores polo que se activan os mecanismos de inspección. Este tipo de inspeccións son ocultas e están incluídas nas rutinarias para non chamar a atención do sector ou dos almacenistas. Este tipo de denuncias é, por suposto, confidencial, podese facer a través de calquera oficina do organismo da comunidade autónoma pertinente, a través dos sindicatos agrarios ou, máis simple, a través da web do Ministerio. O non existir prezos de custo prefixados, xa que varía moito dependendo das singularidades de cada produción, estos cales de denuncia podense investigar de forma máis exhaustiva e xusta para ver o que realmente sucede. É dicir, esta norma, lonxe de ser improductiva, demostra que ten os medios máis que suficientes para cumprir o obxectivo. Por todo dito anteriormente, nos vámonos a abster.
Moi ben, Manuel. Sí, grazas. Decía a señora concelleira do Partido Popular que era unha moción campanario e que non un problema que non era actual. O problema é moi actual, continúan as movilizacións. Hoxe mesmo en Viana do Bolo hai unha charla sobre o tema. O que pasa é que o Partido Popular pois, ten difícil manter unha postura coherente porque tan pronto está algún alcalde co seu trator nas concentracións como despois votan a favor do acordo, non? Con relación ao problema, ao tema do mel, home, despois de que se queimaran moitas albarizas na nosa comarca, pois este problema que é engadido do Mercosur tampouco lle favorece nada, non? Con relación ao que decía a señora concelleira do PSOE, que realmente moi poucos produtos na nosa terra lle vai beneficiar o acordo do Mercosur. Sí que lle beneficia a quen máis lle beneficia, e por eso nos están preocupados e están facendo todo o posible porque saia adiante son os bancos e as constructoras. Non beneficia o sector agrogandeiro. Con relación ás cláusulas de salvagarda é que non están no acordo. É algo que incluíu a Unión Europea para calmar os ánimos do sector agrogandeiro, para que non houvese movilizacións. E con relación ao viño, realmente, se somos sinceros, non lles afecta demasiado o acordo, pero non lles afecta demasiado no sentido para mellorar. O viño das denominacións de orixe pois é un produto de calidade que está destinado a poboación con capacidade económica e probablemente se siga exportando igual, non? Ademais, en Argentina hai moito viño que pode ir para Mercosur. É dicir, eu creo que nós pensamos que o tema do viño pois realmente non lle afecta, pero non lle afecta para mellorar. Bueno, algo que se me esquece, pero pois non me acordo. A ver se... Moi ben, Maite. Alba. Bueno, pois logo damos por rematada aquí a discusión. Eu sí que quero decir tamén algo aquí, que xa que mencionaba vostede o viño, mire, claro, se o mencionamos xenéricamente, a idea é correcta, pero se mencionamos o viño blanco, Argentina e Chile producen moi pouquiño viño blanco, producen moito tinto, que é o que teñen, non só Argentina, senón Chile, e senón que lle diga a Orlando, que estuvo fai pouco en Chile, a preocupación dos produtores chilenos pola firma dos produtores vitivinícolas chilenos pola firma deste acordo. Están moi preocupados porque vai entrar viño blanco de calidade de España e non sei se do resto de Europa, pero sobre todo de España e sobre todo de Valdeorras, porque temos un dos millores viños blancos do mundo. Por lo tanto, o poder adquisitivo en 270 millóns de habitantes, pois hombre, habrá o mellor un 10, un 15, un 20% de población que ten poder adquisitivo, así que por moi caro que lle vai ao noso viño, que non vai caro, o viño de Valdeorras non vai caro, pois probablemente os vai a beneficiar, e así o dicen os expertos. E aínda máis, se abundamos un pouquiño máis, hoxe salía, non sei se o viron nos informativos, o problema dos aranceles de Estados Unidos. Nas Rías Baixas teñen como 3 millóns de litros ou de botellas de viño blanco de Rías Baixas que vai para Estados Unidos, que están preocupados por elas. Nós creo que anda sobre os 130.000 botellas, son sobre aproximadamente 100.000 litros, 130.000 botellas, que irán a máis, que tampouco é unha cantidad menor para ser a DO de Valdeorras do tamaño que ten a DO de Valdeorras. Así que, polo tanto, por exemplo, a nós, que somos unha comarca que non somos agrogandeira, pero sí que somos vitivinícola, o máis probable é que sí que nos beneficie. Bueno, en todo caso, eu creo que quedou bastante debatido xa o tema, así que votamos, votos a favor. 3 votos a favor, votos en contra, ningún, abstencións, 14 abstencións. E
Creo que non hai máis mocións, señor secretario, non entrou nada máis por vía de urxencia, así que entramos en dación de contas, os seguintes puntos, e, por último, rogos e preguntas. Sí, por quen empezamos? Manuel. Son un poquinho extensos, pido desculpas, de verdad. Pídenos que preguntemos, dado que o barco abrangue as comunidades de Montes de Xaguaza, Forcadela, Vilanova e Castro, se o Concello non está interesado ou ten algunha información se se vai reforestar, quen vai facer a reforestación e que especies se van plantar. Dignos que os piñeiros non poden estar nas ladeiras de Valdeorras, si en cambio carballos, rebolos, bosques de ribeira, que os piñeiros que nos van meter o lume no corazón do barco, que sería de vital importancia, dignos que o Concello, aínda que non ten competencias sobre as comunidades de montes que teñen que coordinarse coa Xunta, pois teña voz nesta cuestión. Ao final, as mancomunidades de montes é unha extensión do Concello, non? Aínda que os montes, digamos, sexan de mans privadas, os cidadáns podemos pasear por eles dignos e non somos alleos á estética da paisaxe. Bueno, esa era unha pregunta, non? E a segunda, a última, era días atrás os veciños do Castro denunciaban na prensa o estado do núcleo urbano, afundimentos no pavimento, baches, cables tirados, unha palmeira caendo ou igual ca unha casa. Desde 1994 o Castro está declarado ben de interés cultural, BIC, con toda a vigilancia que se supón que ten que haber de patrimonio da Xunta. Como pode ser que a contorna estea tan deteriorada tendo tamén o Concello a obrigación de cuidado e de protección? Cando os problemas veñen causados por circunstancias alleas, como foi a mala calidade da auga en varias aldeas por mor dos lumes ou as casas que teñen perigo de derrubamento porque entra auga nelas, o Concello tiña que amosar sensibilidade e axudar en todo o que poida, máis aínda sendo a zona ben de interese cultural. Relacionado co anterior, no 2023, cando se derrubou unha casa no Castro, a Xunta de Galicia pedíalle ao Concello do Barco un mapa de casas en risco no Castro. Naqueles días, na prensa, o 28 de 2 do 23, o señor alcalde Alfredo afirmaba que a vivenda que caeu era a única con expediente de ruína. Podemos saber se na actualidade está acabado ese mapa de casas en risco no Castro e se é así, se hai incluídas máis vivendas neste mapa. Era o segundo. Bueno, pois contesto as dúas cuestións. Na primeira, a Comunidade do Monte sabe que vostede mesmo dixo que o Concello non é competente no tema de montes, e ademais as comunidades de montes que teñen atribuída a xestión dos seus propios montes teñen uns ingresos a partir dos montes, evidentemente, pois pola desgracia dos incendios do ano pasado, eses ingresos probablemente disminuíron un montón, pero eles teñen a obriga de gestionar os seus montes. Esa xestión implica, lóxicamente, o mantemento, incluso, creo que na lei últimamente, creo que apareceu por aí unha parte dedicada á protección contra incendios, non só xa a reforestación, que sí que é unha obriga que tiñan, creo que era do 40% dos ingresos que tiñan, e en todo caso, todo o que poidamos facer ou impulsar dende o Concello, dende logo farase. Evidentemente, a nos gustaríanos que o monte non fora solo pinos e, por suposto, eucaliptos fora, pero non somos nós quen ten que decidir eso, quen terá que autorizar as especies e quen terá que permitir como se organizan as cuadrículas, que sería o lógico era que, por certo, ainda temos pendiente unha promesa da Consellería de Rural do ano 2022, cando foi o incendio de Alixo, de que se iba a facer na zona de toda a ladeira de Alixo, hacia Vilariño, etc., se iba a organizar unha reforestación en cuadrículas con distintas especies para que unhas protexeran as outras, e hasta hoxe estamos esperando por
porque se cumpla esa promesa. Pero, bueno, en todo caso, todo o que se poida facer desde o Concello, asesorar, axudar dentro das nosas capacidades e interceder, se hai que interceder ante algún organismo, pois nos, desde logo, o Concello aí estamos para axudar. E con respecto ao tema do Castro, sí que é certo que hai unha serie de deficiencias, hai unha serie de patoloxías que apareceron agora despois de todos estes 3 meses de choivas, que apareceron no Castro e apareceron tamén noutros sitios. No Castro, evidentemente, porque estuvemos en obras, fíxose toda esa obra previa ao acabado final, que saben vostedes, ou xa temos falado en máis ocasións, que é a obra do pavimento final e de toda a urbanización final que temos metida dentro dos fondos europeos, dos PAI, deses fondos europeos que están gestionados agora coa axuda da Deputación Provincial de Ourense. E, bueno, pois sí que é certo que apareceron por aí patoloxías, hai unhos cables ali soltos, é certo, eu ainda falei outro día coa responsable de Telefónica aquí en Galicia para institucións, e me dixo que tomaban nota e que xa tiña constancia, porque xa o arquitecto municipal lle comunicara que tiñan que resolver ese problema, porque hai unhos cables de Telefónica que están baixos, que están que non están á altura que teñen que estar, e eu outro día fai 3 días falei coa responsable, me dixo que xa se saltaba varios pasos e que falaba directamente coa empresa que teñen eles subarrendada para que faga esas labores, e logo pois a auga fixo o daño que fixo, é certo, non o podemos negar. Logo temos outro problema que xa ven de atrás, que é ali na plaza do Castro, pois que se nos está indo para baixo unha parte importante. O arquitecto está moi encima dese tema, o arquitecto xunto co arquitecto que nos fixo todo o proxecto de toda a recuperación do Castro está redactando un proxecto para ver se somos capaces de conter a plaza e de que non se nos veña para baixo, porque son terrenos bastante inestables, e ao ser inestables pois hai que tomar medidas probablemente máis drásticas que se fora un terreno estable, non? En todo caso, sí que se está facendo, e con respecto ao tema do mapa de casas en risco no Castro, pois eu mañán preguntarei ao arquitecto como está eso, e vostedes tamén teñen acceso a esa información, lógicamente, si pasan ali polo despacho do arquitecto, seguro que lles informa como está a situación, pero dende logo non está abandonado. No Castro levanse invertido moito diñeiro, levanse feito moitas obras importantes de consolidación, de recuperación a nivel patrimonial, de protección do BIC, e evidentemente pois que tamén é certo que hai parcelas que están mal atendidas perimetralmente, pero como o resto do Concello, é dicir, hai parcelas, eu levo insistindo sobre todo esta semana, desde que o lunes, aproveitando que aprobamos ese convenio con SEAGA, insistindo sobre todo nos medios de comunicación, que a xente ten a obriga de ter limpas as súas propiedades, as súas parcelas, e iso é o que dice a lei. E nos o que podemos facer é instar a que limpien e a que manteñan as fincas desbrozadas e sin maleza, e abrirlles expedientes, que é o que estamos facendo tamén, e se non van por unha vía ou por outra, pois nós subsidiariamente dentro do que poidamos facer, e con ese convenio que tamén tenemos con SEAGA, pois trataremos pero non damos atendido a todo o Concello, non é só o Castro, é que o outro día o falábamos aquí o luns no pleno extraordinario, é o todo o Concello, é dicir, 300 e pico expedientes en cada ano, pois dá un pouco a radiografía do que está ocurrindo. Así que eu creo que a xente o que ten que facer nese senso é concienciarse, e o demais, lógicamente, estamos traballando para resolverlo. Mais cuestións? Sí. Hola, boa tarde. Aí no río, o paseo que hai na zona de baixo, pola subida, claro, marchou toda a grava. A pregunta é se temos posibilidade de usar outro tipo de material máis sólido para que no futuro, sabes, non pase o mismo ou igual non nos deixa hidrográfica. A ver, no río o máximo que nos permiten é un produto, como se chama, Miguel?
No, é un produto que pode levar un tipo de aglomerante, non sei se é cal, é dicir, non é só o sábrego, non é só, porque o que lle botábamos todos estes anos era o sábrego ou eran zahorras e logo sábrego, pero ben acrecida, marcha con todo. Entón, o que permiten eles é un produto que xa se botou nunha parte. Hai unha parte que non a levou, porque é donde se lle botou ese produto, que ten un nombre, ahora non me acordo, pero ten un nombre que eles, eso sí que o permiten. Entón, como terras ligadas con algún aglomerante tipo cal ou non cemento, pero algo así. Entón, o que fagamos a partir de agora trataremos de facer tamén con ese produto que parece que se mantén, pero cando ven unha crecida, pois é a desgracia que temos. Máis preguntas? Mira, yo 3 cosas rápidas. Pues a ver, llega el invierno y llegan los problemas otra vez a los aparcamientos estos municipales, están llenos de baches. Sí. Y el otro día me pasaron, hay varias fotos de 4 o 5 aparcamientos que están destrozados y la gente se queja de que entran y ruedas, puede romper una rueda, romper una cubierta y lo que sea, a ver si se puede arreglar. Después, el otro día me comentaron que un abuelo con un nieto se saltó las cintas que se ponen en las bajadas al malecón y que se llevó al niño a la hierba para que jugara ahí. Ese es un problema que ya en varias ocasiones reclamamos que se pusieran unas verjas abatibles para que la gente no pueda bajar. Y después, ahora que hay crecidas, hay mucha gente que le gusta ir al río a ver con cuánta agua viene y ya en varias ocasiones habíamos pedido a ver si se podía poner una regla en el malecón que midiera el agua. Sabemos que existe una en el Puente Viejo, pero allí la gente la ve muy mal y tan lejos no se acerca. Y después otra cosa, comentaba el señor alcalde que el vino blanco es de los mejores del mundo. Yo estoy totalmente en desacuerdo porque el Godello de Valdeorras es el mejor del mundo. No, dixen o de Valdeorras. Dixen o de Valdeorras. Pero de los mejores Un dos del mundo. mellores, Bueno, non mellores, vale. Es el mejor. Perdón. Totalmente de acordo, admítese a corrección. Mire, con respecto aos aparcamentos xa se estuvo traballando nalgúns. A ver, fai unha semana que parou de chover, tampouco non temos capacidade, no Concello non temos capacidade para atender. Sabemos que hai varios, témolos identificados, o concelleiro tenos todos identificados e tenos previstos de arranxar, xa arranxou algún e irán todos detrás, pero hai 10 días, 8 ou 10 días que parou de chover despois deses 3 meses que estuvo chovendo, pero por suposto que se van a arranxar. E con respecto de que ese abuelo con ese neto, primeiro unha irresponsabilidade, eu non sei quen é o abuelo, pero dende logo o neto non ten responsabilidade ninguna. O do balón tamén, é certo, o do balón que saltou, xa non se saltou as cintas, saltou por encima da valla a buscar o balón, o rapaz que quedou enganchado no árbol e que houve que rescatar, non? Mire, eu creo que xo falamos en varias ocasións, nas zonas marítimas, que hai playa, que hai mar. Eu en Coruña non vin ningunha cinta, estuve en fai pouco, en un día de moito temporal, había unhas cintas ali na zona de Riazor, alá na zona onde está o pabellón, onde están o colegio ese das monxas, había unhas cintas e non había máis. É dicir, a xente que quere saltar e ir ás pedras a sacarse ali as rocas, a sacarse unha foto cando ven a ola, pois, que faz? Poñémoslle unha verja, poñelle o Concello de Coruña unha verja ali a toda aquela zona para que a xente non salte. O que quere saltar vai saltar igual. E o que é irresponsable, pois é irresponsable. O que non podemos é poñerlle portas ao ceo. Entón, cerramos aí, pero logo máis abaixo xa non podemos cerrar porque é todo continuo, xa non hai verja. Eu creo que a xente o que hai que pedirlle é responsabilidade e pouco máis. É dicir, se alguén é irresponsable, aí non podemos facer moito máis. E logo, con respecto a poñero da regla, pois sí que é certo que o comentaron en algunha ocasión, tomo nota, e eu creo que eso tampouco é unha cousa dificultosa. O que habrá é que graduala, alguén non la terá que graduar, quero dicir graduar no sentido de poñela a altura adecuada para que nos indiquen ben esa altura, porque se vostedes entran na páxina web da Confederación Hidrográfica, aí ven todos os días a que altura está o río, pero claro, non sabemos onde teñen. Eu creo que teñen o punto de medición alá baixo cerca da depuradora,
por onde está o depurador, ali hai unha escalerilla que baixa, eu creo que ali é onde teñen eles a súa regla de medir. Pero, bueno, eles, alguén nos tendría que decir, bueno, pois aquí están os 9 metros ou aquí están os tal. E máis cuestións? Sí, yo sigo insistiendo con los bancos, hai varios sitios, bancos con tablillas rotas, échale un vistazo por varios sitios que se necesitan. Pues sobre todo en la avenida de la Diputación, esas que están allí al lado del río Cigüeño. Esos hay dos allí, uno, bueno, hay los que hay, uno de ellos tiene las tablillas rotas. Y sigo insistiendo con la acera que está donde el Familia, que cualquier día tendremos una desgracia. Yo sé que mucha culpa o gran parte de la culpa, o toda la culpa también es de los camiones, con prohibir que aparquen allí, pero aquello está, de verdad que cualquier día va a haber un problema, porque la gente baja con los carritos cargados y se le traba las ruedas de los carritos, marchan para la carretera y está peligrosísimo. Así que echarle un vistazo a aquello que no... A ver, todo eso das aceras se vai a corregir, se vai a... Vámoslo a... Cal é o problema? O problema é que reformas a acera e o camión vai a seguir subindo. O camión que ven facer o reparto, que lle ven a traer a mercancía. Bueno, queda un pouco... No, eu outro día vin un... Eu fai uns días vin un xa subido, porque se non salía, invadía moito a calzada e tiña dúas rodas tiñar subidas á acera. Se é grande, como a calle é estreita, pois... é complicado, xa, pero ao final o daño está non lo facendo igual. Sei. A ver, vaise a tratar de reparar todo o que teñamos por aí mal, incluso as plaquetas que están soltas, as que localicemos tamén pero vamos a deixar que nos veña un tempo máis axeitado, unha climatoloxía máis axeitada. Mais... Hola, buenas tardes. Vamos a ver, era para preguntar ya he preguntado en varias ocasiones en la Comisión de Obra sobre la pista de Teniquet, qué toma de decisiones, planificación hay para la ubicación, el emplazamiento, y entonces ya quería preguntarlo también en el Pleno para ver qué nos podía contar sobre... Pois todavía non temos a ubicación, porque as ubicacións posibles que fomos planteando, o arquitecto foi mirando ou foi revisando a ver se era posible, necesitamos un solar de 40 por 40 metros. O que está ao lado do Mercadona ten un problema, que resulta que posiblemente nos cabría aí, pero é un problema urbanístico, que é un espacio libre e é un espacio que só podes ocupar con unha instalación deportiva, creo que é o 20% polo informe que fixo o arquitecto. Así que o 20% dese solar non nos dá. E aí estámoslo mirando. Hai unha parcela que ao mellor non é válida, que é unha parcela que está na mesma zona, é dicir, que é do Concello, na mesma zona no frente da Avenida de Galicia, donde están aquelas outras parcelas que son todas edificables, e ali unha desas ao mellor sí que a podemos utilizar hasta que se edifiquen ali viviendas que ojalá se poidera poñer a disposición, por exemplo, da Xunta de Galicia para que edificara ali un edificio de viviendas sociales, pero me parece que de momento vai a ser que non. E non temos moito máis, levamos dado moitas voltas, incluso planteaba ali o concelleiro do Benega, Xavier, ao lado da pista que temos invadindo un pouco o campo de fútbol, pero tampouco nos dá, tampouco entra, porque xa timos unha e meteríamos a outra, pero tampouco eliminando o campiño aquel que temos ali para os nenos, o campiño de futbito, pero invadindo porque ademais hai outro problema, é dicir, as pistas de tenis non se poden colocar, claro, teñen unha colocación norte-sur, non se poden colocar este-oeste, polo tema do sol. Entón, hai moitos condicionantes que nos impiden que os solares que temos pois poidan acoller, pero seguimos lle dando voltas a ver si localizamos ese solar. Máis cuestións? Dous temas pequenos. Un, o tema como está o tema da recollida do lixo, como está o pliego, está terminado, para cando sacamos eso, porque estamos en precario. O tema da recollida do lixo, tal e como comentamos xa en comisión, ahora mismo a Diputación nos ofreceu a posibilidade de recoller o que é o servicio de
e valga a redundancia, de recollida de lixo, e nos quedaría para nós o que é a limpeza viaria, que é no que estamos traballando. Nos próximos días, non sei se o día o lunes que ven, me parece, temos unha reunión con o seguinte lunes, coa asesoría, coa consultoría que nos está redactando os pliegos, e a partir de aí eu espero que xa tiremos pa diante. Nada, o outro tema é un rogo. Os incendios foron durísimos, temos que seguir tomando medidas para que a xente desbroce, e a poder ser non os 50 metros que temos nos pueblos, sino 100. Entonces, se a xente non desbroza, teremos que facelo desde o Concello, e dispós que denuncien. O problema é que o Concello non temos capacidade para desbrozar centos e centos de parcelas. Entón, ese é o gran problema. O que ten que facer a xente é desbrozar, é dicir, ten que limpiar. Eu estes días volvo a decir o mesmo que dixen antes. Eu non sei, un desbroce dunha finca, pois non sei se vale 80 ou 100 euros. Eu que me cobraron a min por unha finca miña, me cobraron 80 euros. Era unha finca, bueno, de 500 metros ou por aí, non sei. Pero entre eso ou que teñas que pagar logo unha multa de 1.500 euros, que é a multa que se está impoñendo, que por pronto pago quedas en 900, pois eu creo que compensa mandar desbrozar. Mais, algunha cuestión máis? Pois se non hai máis cuestións, levantamos a sesión. Thank you.